Que tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prado. Estamos unha tarde máis cociñando na televisión de Galicia con estas cousas que pasan no tempo deste programa. Sabedes que nesta media hora a xente queimase, córtase, vamos, tira as cousas, rompe cousas, ás veces incluso solta palabras malsoantes. Eso pasa nesta televisión e pasa neste programa. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, e neste xoves tamén, para o que vou chamar a dous cociñeiros espectaculares. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Pa, pa, pumba e pa, pa, buah. Estou, buah, Dalo todo. Estou motivado hoxe. Sí. Sí, estou motivado. Fuches ao gym? Pois non, pero a sair daqui igual vou trotar un pouco. Sí? Non é broma isto, non é... Sí, é que isto... É que eu veño... Trotamundo. Non, veño de verán, veño un pouco de verán, veño coa enerxía do verán. Claro. E agora ao sair daqui, como é día, Claro. igual vou dar unha volta aí polos arredores da miña zona, da miña zona residencial. O trote. Aí, o trote. Trote lento Eso ou día paso trotón. largo? Como me dicían, trote borriqueiro. Trote borriqueiro. Eso día exactamente. trotón. Exacto, Non exacto. tropeces, Trotorrón. Queremos A ver, unha peza. como estades? Moi ben. Ben? Sí, sí, sí. Sí, a Moi semana ben. foi... Ben? De Ben, momento ben. Productiva, Sí. Sí. podríamos dicir. A de Lucía, como non estuvo en toda a semana desde o xoves pasado, non sei como foi. Ben, ben. Faturaches? Doime o lombo máis que a ti. Pero yo non Fastidiado, vou facer así. Oh, é verdade, de virar. Hai xente que se vira ao móvil. Sabes como Ela vira só o fago así, billete. así de pelar pataca? Vira só o billete, así. Outros andan no móvil. 10, 20, 30, 40. Oh, sí. No, esta Billetes. conta 50, 100, 150. No, billete de 50, 10, 20, 30. Queredes saber que nos pasada. piden neste día de verán? ¿Qué? Pois... Algo fresquito, please. Ai, vai ser fresco, Xulio. Espabila, atende, a ver que nos trae Eva de Narón. Hola, son Eva de Narón. Hoxe o plato especial é a ensaladilla rusa. Me parece un prato moi de praia e moi azoso. Eu, a verdad, que a fago moi sinxela. Bótolle pataca, atún, ovo cocido, olivas, zanahorias e, por suposto, palitos de cangrexo que me encantan. Se os nosos cociñeiros podían reinventar a receta, porque creo que ten moito onde dar. Me encanta o vosso programa. Saúdos os meus nenos e os meus compañeiros do meu cole. A miña nena Elena, que quero moito e con locura e o sabe. Os meus pais, os meus veciños, que me estarán vendo, por suposto. Vémonos no programa, vale? Chao, chao. Bicos. Mira. Quen fora esa zanahoria, Oh, esa zanahoria aí, ese cacho de pataca, ese ovo, ese guisante, verdad? O atún. Quen fora o atún, mira, surfeando, Sandalia blusa e ensalada rusa é o título do programa, é a proposta que nos trae Eva dende Narón, e nós, neste día, que apetece tanto sempre tomar ensaladilla rusa. Que rica é, Está Sí que é, buenísima, e sí sempre que é. que a súa maionesa se a podes facer millor, se a podes facer me vas millor. contar? Joder, Que non se sei. non, se vas levar á praia co ovo cocido, fala, verdad, coa xema cocida, que como controlo. Lucía, que propós? Ensaladilla. Non me digas. Ensalada rusa. Non me digas. Pero voulle dar un toquiño. O toque Lucil. Un toque lucil. Vale. Voulle poñer, para rematala, o atún en escabeche. Que a min encanta. Por favor, Jaime, pon outra vez o pum. Atún en escabeche. Boísima. E despois un toquiño de piparra, así, de topping. Mira, estamos vendo aí os ingredientes, porque tes por aí pementos do piquillo, non? Tes Unha ensaladilla o atún, sinxela, A mí tampouco me tes gusta que son meterlle mil olivas cousas. negras. Bueno, Pero me gusta meterlle mil pataca, cousas. boa pataca, boa cenoria... Hai unha cousa co escabeche. Que? Non é para todos os gustos. O meu sí. O meu gusta a todo o mundo. Claro. Bueno, o mellor venme agora alguén e di, non me gusta. Hasta ahora todo o mundo, non me gusta o escabeche. Proba, moi suaviño, Clara, moi suaviño. directa, cociñeira, de Ribeira. Lucía, a ver que nos trae Xulio Mato, de Sillero. Pois eu vou facer outro escabeche. Pero un que non lle gusta a todo o mundo. Pum! Pero eu confío que a convidada sí. Pum. De polo. No! Polo escabechado, ensalada de polo escabechado. Ensalada rusa de polo. E, que dudo moito que me salga, polos temas das temperaturas, vámoslo intentar, co escabeche que me sobrou vou facer unha maionesa para aliñar esa ensalada. Que? Fai outra vez, ao que a ver se espabilo. Que? Aí. Non sei o que vai ser isto. Que? Que pares. Ah, vale. Que me iso director, hai outra.
Dúas ensaladas rusas, as dúas con escabeche, unha con atún, outra con polo. Veremos que sai daqui no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. É vengativo, Te gusta el pollo, te gusta el pollo. Bueno, eu teño que poñerme o tema, Xulio Mato vais a poñer o tema, aí está, Venga, venga. mira. Venga. O escabeche, vamos a empezar por escabeche, vale? Para que se nos vaya facendo. Mira, dúas cabezas de allo que abrimos así. Espera, que hai moito tempo que non falamos con Jaime. Jaime! Que tal? Escoita unha cousa, o dos escabeche ti como levas? Que tes que dicir disto? Moi fan, Moi fan? moi fan. Pero Moi ben, Jaime. de calquera dos dous, quero dicir, tanto de polo como de atún ou hai... De polo non o provei nunca, pero... Buah, pues mola, A mí o escabeche o que me gusta é mollar o pan no escabeche, sabes? Porque facelo, no. No. Buah, amigo que me flipa é a camiseta de Jaime de Marcial. A camiseta... Jaime ben cunha mistura entre pescador e admirador de Marcial, Sí. Pode ser as dúas cousas. As dúas, con un pescador e admirador de Marcial. Bueno, seguramente hai moitos, Sí, Habrá, hombre, claro. Sí, habrá. Bueno, Jaime, por nada, pensa unha música pos escabeche. Que música lle poñerías? Vale, ti vai na pensando. Veña. Mira, eu tiña Como vai o teu? moita cebola. Vale, unha cebola para esta cantidad de aceite que son 350 de aceite, vale? Vale. Moita cebola. Ves, unha cebola inteira e dúas cabezas de allo, e moito allo. Xo fixemos moitas veces. Isto vamos a poñer a fritir aí. Xo fixemos moitas Que vai veces, a dar. pero vamos dar os pasos outra vez máis neste programa no Voltas co Prato Vale, para vou facer dar a receta do meu. un escabeche. Porque o de Lucía é diferente. Bueno, xa, pero un escabeche espectacular, o de Xulio. Vale, mira. Podemos botar menos cantidad, pero non me gusta que sexa cañero, vale? Aceitoso. Mira, vamos a botar unha foña de loureiro tamén, un bico vego. Pa Begoña. Veña, aí vai. Ah, 350 de aceite, dúas cabezas de allo e unha cebola. Podemos usar unha sola cabeza e media cebola, pero a mí gustame que leve condimento aí. Podemos botar pemento, podemos botar cenoria, eu non lle boto nada máis. E aí sí que llevamos a botar unhas bolas de pementa. Estamos a ver todo isto. ainda lle botas. Sí, unhas boliñas de pementa. Unhas boas E despois, boliñas. unha vez que teñamos isto un pouco pochado, vinagre, viño blanco e pemento doce moído. E xa Vou está. facer un escabeche rojo, pode ser vermello ou branco. Neste caso vai ser vermello. Eu creo que o que máis temos na cabeza é o vermello, non? A mí é o que Igual. máis me gusta. Máis habitual. Mira, e aí vamos a coller as nosas peitugas, porque para que non teñamos esa sensación de cocido no escabeche, o que vamos a facer é cortalas en dadiños e vámonos dourar. Vale? Que che parece? Maravilloso. Moi rico. Estou sorprendido porque creo que me vai gustar, porque o escabeche como me gusta, Buah, está moi rico. E despois, ao facer unha maionesa con el, vai nos suavizar un pouquiño. dubidaba un pouco de como iba a ser o proceso, pero estou a tope. Sabes que non ten duda. Antes de marchar con Lucía, atención, chamádenos ao 881-365536. Facedes escabeche na casa? Ensaladilla supoño que sí. Algúna vez fixestes escabeche con polo? Ou escabeche para o polo? Chamade, ou a Voltas co Prato, sabedes que hai 50 euriños en xogo, ademais queremos falar con todos e todas vos. Unha cousa só. Este escabeche non é só para ensaladillas. Facemos este escabeche tamén para botar uns cachelos, está buenísimo, Ah, O mismo que facemos co atún escabeche, cas sardillas en cachelo, escabeche con todo atún, tal. polo, o que queirades. Todo moi rico, Para este escabeche. Veña, vamos a dar caña. E nós vamos con Lucía. Ya está lanzada, tarta. Ya está lanzada, tarta. Ya está lanzada. Las pizzas, parece un caranguejo. Dale, Lucía, dale, Lucía. La captura fuera. Ahora, tempo facer o escabeche. Venga, que non nos dá tempo. Estou a marcar o atún. Para aí. Aí está. A ver, marcar o atún. vamos. Marcámolo e O listo, atún márcalo na máis. Na máis. Marcámolo así. Hai que ser un sécalo, non? E agora, aí o escabeche, vamos co escabeche. Boteille, cebola, dentes de allo, ben de dentes de allo. Voulle botar tamén grans de pementa. Este escabeche é distinto que o de Xulio. Se vos gusta, anotádeo, vale, pero é diferente. É diferente? E agora eu botolle dúas de aceite, Dúas de aceite. o sea, dúas de aceite por unha de viño blanco e unha de vinagre de xerez. O sea, un vaso grande de aceite, dous vasos pequenos de vinagre e viño de xerez. Exactamente. Vale. E agora deixo que no aceite que isto ablande un pouquiño, sabes? Ajá. Que sofrita un chisquiño. Vale. E cando este un pouquiño blando, engádolle o viño e mailo vinagre. En ese momento voulle meter xa as folliñas de loureiro. Ti que é tamén. Oi, ti fundamental. botaslle tres. Tres. Fundamental no botaslle escabeche. tres. Nese momento, cando lle engada os ácidos, o sea, o viño mailo vinagre, e cando lle vou meter dentro tamén o pimentón e o atún.
Vas botar atún dentro? Dentro. E vou deixar que o atún só o marcamos, ahora só apagamos. Vou deixar que o atún, de feito, voulle escorrer este aceitiño de marcalo. Voulle botar sal o escabeche. Temos dous acuses de recibo. Vou deixar media oriña. Temos dous acuses de recibo e gustaríame saber se na casa Susi Pinto do Porto fai un escabeche. E Daniel de Neda. Faz escabeche, non faz? Non sabemos. Tedes que chamar ou a voltas co prato e contalo, contalo, pero Que escabeche en fai? calquera caso, un bico para vos dous que nos vedesnos todas as tardes e nós estamos aquí facendo isto para vos. Así que un bico enorme. Aí está. É un aplauso. Vamos a dar un aplauso a esta xente que o merece, que nos ven todas as tardes, desde Porto, desde Neda, desde todos os sitios, así que un bico enorme para a xente que nos ve. Teño unha pregunta. Contame. Ti botas e loureiro vas botar aí o atún, pero estaba pensando eu en si Bego, Sí. botaralle loureiro a facer os escabeches. Estou segura que sí. Sí. Xulio, ti que dis? O escabeche botalle loureiro. Xulio, ti crees que Begoña lle bota loureiro aos escabeches? Non sei, é moi rara, é moi rara. Non, seguro que me vai facer un escabeche sen loureiro. É moi rara, é moi purista. A ver, o escabeche, eu depende pa que sexa, tamén lle botas veces ourego, tomillo, tamén lle vai moi ben, pero sempre loureiro. Pois ela, non sei, coa tirria que lle ten, ao mellor, non lle boto, non sei. Pois mira, mentras eso pocha un poquinho, que xa non vai tardar nada, como ves vai rápido. Temos aquí patacas cocidas coa pel, É cenoria, e cenoria. moi ben. Entón vou ir picando e vou ir pelando os ovos tamén e vou mesturar pataca, cenoria e ovo cocido, todo ben mesturadiño. Vale. Mira, isto parece que xa vai. Pois a súa ensalada rusa parece que é diferente da de Xulio Mato. Veremos como están e veremos que lle parecen a nosa convidada. Imos chamar cun forte aplauso a Eva de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Eva. Que tal? Canto tempo, Vale, xa facía un tempiño que non viñas por aquí, Verdad que sí, estaba Vale. aí no público, pero aquí... Tampouco tanto, Bueno. pero sí, pero algún tempiño sí. Que tal, como estás? Que ben ule. Verdad, ole moi ben. E hoxe vas descubrir dúas receitas distintas de ensalada rusa, que é algo que comemos Sí, no, moito. é que estaba escoitando e dixen... Non se parecen a da No, casa, verdad? no, Pois pero- arrímate a Xulio que che vai explicar. É que xa vou ulir aí. Xulio! Hola, benvida. Mira, Ai, teño hola. polo. Eu vouche facer unha ensaladilla, unha ensalada rusa con... Moi ben, Cañeta, moi ben, de Moi motu ben, propio. moi ben, moi Que ben, pasada. moi ben. Esa é a primeira vez. Que Mira, animada, teño... Eva. No que me mancho. Vouche falar un pouco... Non teño mandil. Se o digo eu, dime, o Se tuviera un mandil señorito. tan lindo como este, igual me Xa, atrecaba, eso é pero verdade, me mancho. É verdade, é verdade, é verdade. Mira, va. Me mancho. Ahora, Veña, cuidado cóntalle. atrás, cuidado atrás, que lle vou botar... Cuidado que isto ule, despois, Aí está. Isto ábreche as Mira, eu ventas. botei ahora o viño branco e o vinagre, vale? E que ferva aí. Non deixar que ferva, o pemento dulce moído boto yo despois ao final. Porque ti non vas meter o polo dentro dos cabelos. Sí. Tamén? Mira, teño aí marcado, eso Vale. xa retirado. Aquí xa está retirado, vale? Vou empezar co que é a ensalada. Vale, a ver, vámonos mira. pejar aí. A ver, bótate Teño un aquí poquinho, a vale. pataca que xa cocemos con pel e xa temos pelada. A Leva o de zanahoria sempre. tamén. Ai, como me Pataca, gusta ovo, cenoria. a zanahoria, como me gusta. Gustas a zanahoria? Sí, me encanta. Ah, menos mal, Pataca, ovo, menos mal. zanahoria. Cruda, porque- cocida, todo. Mira, e agora vamos, eu fago, gustame en trozos que sexan grandotes, A min tamén. Xenerosos, como diste. A min tamén, Teña- xenerosos, sí. Que sexan trozos grandotes, Sí. porque cando está moi picadilla parece calquera cousa. Papuxas. Mira, estes ovos coceron un pouco de máis, porque como Bueno. estábamos a mil cousas, Bueno, non por eso pasa están nada. aquí un pouco escurecidos, vale? Simplemente Xa. por un exceso de cocción. Non sabía que era por iso. Claro, sí, Cando sí. quedan por Cando o que quedan así a- un pouco máis oscuros, Claro, a xema por fora, non? non ten ningún máis problema. negriña. Eso, non ten ningún problema, simplemente eso, un exceso de cocción. Ah, por non Por que os sabía. cociñeiros facemos así? Ah, que son cociñeiras, claro. Por que facemos así? Joder, Porque cóntame. viñan os olores. Porque ule, Isto abre as ventas, polo Sí, vinagre. ahora hai que deixar... de verdad. Os que ben feito é unha pasada, Sí, sí. Mira, ahora aí vamos a botar tamén este puñadiño de verde. Tras. Aí Tras. está. Perexil. E a mí me encanta o verde tamén. Aí O verde, e o loureiro tamén me gusta. Por loureiro, Loureiro mira, ten unha lévache ramiña todo. só, Lévache Me gusta todo. o Pero loureiro, vamos a me baixar gusta un o pouco e loureiro. senón vai botar por fora. Hasta que lle xa está boto botando. os espaguetis. Sí? O loureiro, sí. Sí. A ver, Escoitastes? Sí. Bótalle loureiro aos espaguetes. espaguetes. Esa chireniga de Begoña. Os Sí, espaguetes, os espaguetis, totalmente, sí. O contrario de Begoña. Canto tempo podemos deixar os cabeches na neveira, Xulio? Os cabecha na neveira? Pois mira, é casi, non vou dicir eterno, pero casi. Por qué? Unha, porque por posoloxía vai quedar o aceite por riba, Fai un película. e xa fai unha película, e despois porque leva moito vinagre, que é un conservante moi importante.
Pois mira, conservado na neveira. Entón, está. tranquilamente, un mes na nevera, tranquilamente. mes? Sí. Tranquilamente un mes na Ostras, nevera. pensei que me iba a decir unha Pero semana. Non debería durar tanto porque está moi bo, pero... Claro. Mira, e a pataca tamén, igual que fixemos co a zanahoria e co tal... Córtalo e todo. En trozos grandochos, eh? Vale, pois Xulio a mí queda me gusta así. cortando a pataquiña e imos ver Imos ver. a de Lucía. A ver, Me paso. arrímate aí a de Lucía, A ver, a ver aí que va. nos conta Lucía Vázquez. Pois eu tamén lle digo Teño que un abrir tamén. escabeche. Sí, Hoxe sí. vai de A mí escabeches. me gusta a zanahoria. Pillámoste no mesmo proceso, Pero o meu é de atún. Xa escoita aí. E aí está. Ahora leva ten que loureiro? estar aí, leva loureiro, Moi por ben, suposto. así me gusta. Ten que estar aí cociñado, solo marcai na tisola, para a hora que se cociñe dentro do escabeche, e así todo por dentro. Suaviza o sabor do atún a vez que colle sabor do escabeche. Destes É vos conta riquísimo. Que rico. Polo, atún, escabeche, Loureiro. loureiro, pero na pataca e na cenoria están os dous, Sí, Están os dous na claro. pataca e na cenoria. Eso non é- se toca. A base non se toca. Ti tamén llevar meter ovo cocido, uno. Voulle meter ovo cocido, Ves? por suposto. Claro. E agora vou as aderezar un olivas negras, pouco a que pataca. Mira que vou facer. Un pouquiño de sal. Un pouquiño de aceite de oliva. E unha gotiña de vinagre que me quedou aquí. Unha gotiña. Ese que non tiñas. E un pouquiño de... La teño, aquí. Ah, iso que é? Pimenta. Botas a pimenta así como moída. Sí, un pouco, un chisquiño, para darlle unha gracia. E agora, eu machuco. No! Sí. Ti faz o contrario de Xulio. Ah, Xulio deixa Eu un quero tacos trozos grandes. Ai, eu machuco. Isto, o mellor, é un pouco influencia do sur, inda que nunca estive no sur. Xa, pero... Por ali fano así. machacana. Machuco. Machuco. Bueno, Machuco. E agora vou pelar os ovos e os ovos vounos relar. Non nos corto tampouco en dediños. Relos e volvo a remexer todo xunto. moi original é a presentación. Gústame, moi original. Vai quedar moi cremosiña así. Que guai. Bueno, quero que recordedes que a semana pasada, cando veu Lucía o xoves pasado, gañou. Ya E está. quere repetir. Diante de Xulio Mato, que é o que está aquí sempre, Veño con folgos playísticos. Hai un pouco de... Non é que ula o vinagre, non, é a tensión que hai aquí. É a tensión que hai neste plató. Vouche preguntar, Eva, cal das dúas deberías ti poner hoxe se tuveras que escoller antes de subir pola P9? A de Xulio? A ver, pódelo dicir con palabras, Eu me quedo con Xullo, xa o sabes. Pero por que é Xulio? No, porque me gustan os trozos grandes, non me gusta o machucado. Xa empezando por aí. Muy bien. Sin, no, que tamén ten boa pinta, pero bueno, A me quedo... explicación foi No, me quedo espectacular. só que o sea, facer. Que llevamos a decir a explicación cando dixo No. que lle gustaban os trozos grandes, non lle gustaba Non me o gusta o machucado. machucado, no. Bueno, non me vou dar por vencida hasta o final, no, eh? no, si eu non No, dixo o contrario. pero que saibas Pero bueno. que vas perder. Que- vas perder. Vouche pedir que vas á zona de sufridores, despois chamamos, vale? Un aplauso para Eva Gracias. de Narón, que está con nós no Voltas Comprados Televisión de Galicia. Bueno, é tempo de sandalia blusa, por iso cociñamos ensalada rusa. En esencia, este prato é unha ensalada fría que mestura verduras, carnes ou mariscos xunto con salsa maionesa. A súa orixe é cousa dun tal Lucien Olivier, que a fixo popular na Francia do século XIX. Nestes 150 anos de historia, cada rexión adaptou a receita dándolle o seu aquel, porque aquí non lle metemos lagosta, caviar ou caranguexos, por exemplo. Si, deste lado dos Pirineos simplificamos o asunto e casi nunca faltan patacas, feixóns verdes, cenoria ou ovo. E sempre haberá unha boa maionesa. Así é como acabou sendo unha das nosas tapas favoritas e, dende logo, un dos nosos pratos fetiche para ir comer á praia. Ou onde lle cadre, verdad? Probade as nosas versións e se queredes comentádelas, como sempre, en @voltascoprato, onde estarán tanto a de Lucía como a de Xulio Mato. Así que, por favor, seguídenos, dádenos amor, buscade receitas e observade a beleza de Xulio Mato. Bueno, eu discrepo ca túa charla, Espera. Si acordadevos da canta Si el checo vive en Checoslovaquia Jaime. El chaleco vive en Checoslovaquia Va. Vale. Jaime. No, que... Ahora pon música de tensión. Por favor. Nin rusa, nin francesa. Según me dixeron a min, Ucraína. Sí. A min dixeronme, esto non é rusa, es ucraniana. Quen? o? A ensalada. Pa que che dixo? Unha ucraniana. Va! A ver, Claro, ti, que fuentes tes ti? os libros Que libros son? Os libros que din que é de Lucien Olivier
De quen? De Lucien Olivier, Lucien Olivier. do século XIX. Ese que xogaba Xogaba... un mundial. No, os libros din que foi el, conta a lenda. Conta a lenda. A túa amiga ucraniana logo dixo, da Ucraína, dixo, non, é da Ucraína. UTV, de Ucraína de toda a vida. E dixo que ali, ese tipo de ensalada é a ensalada ucraína. Vale, pois vamos lle dar Bueno, un voto de confianza á amiga de Vamos Xulio ao Mato. tema, o que sabemos a ciencia cierta. Sí, sabemos que... Bueno, mira, eu saquei xa mitad Leva do polo polo e escabeche. cun poquinho da ceboliña tamén, vale? Que esta ceboliña vamos a poñer aquí neste escabeche, mira. Unha culler, a ver se teño aquí unha culler. E ti dirás, que fai aí ese escabeche? Separei parte do escabeche porque necesito atemperalo para que me salga a mayonesa. Vale, que tes en dous sitios os cabeches, porque pasa que os cabeches puxéchelo en xeos. Claro, teño aí nun baño de María frío para que me, ves, para que me arrefríe. E vámoslo movendo así. E mira, xa casi emulsiona el solo, eh? Vale, a ver, espera. Vale, dígoche para que. Isto é porque estamos en tempo real, quero dicir, porque están pasando as cousas Claro, aquí. isto simplemente deixamos a refriar o escabeche un día para outro. E pola mañá decimos, vamos facer unha mayonesa escabeche. Collemos parte dese escabeche, collemos un ovo, un pouco de aceite. Ah, e é porque mayonesa. vas facer a Que pasa? Que mayonesa. necesitamos que este todo a unha temperatura aproximada. Isto Iso é ven o da que tes pota. medo que non che saia. Eso é o que amigo. teño medo que non me saia. Vale, Entón, vale, mira, vale. aquí temos a pataca, a cenoria, e llevamos a botar xa con un poquinho de cebola e con un poquinho de escabeche. Moi ben. Entón, moi fan desto, Isto aí vai. Mira, vamos a quitar isto que é a pel do allo, porque botamos en pel, acordaderos. Pel do allo, pel do allo. Polo, está facendo unha ensalada rusa Eso, con mira, polo en sal, escabeche. salsa e botamos. Mira, teño o polo, un poquinho de pimenta, parte da cebola, ovo e cenoria, vale? Vale, Buah, isto pero- ahora vai estar todo a temperado, o sea, a temperatura ambiente, porque as patacas están cocidas tamén en tempo real. Só de Isto, día e a noite, moito porque máis os rico. teus cachos son moi grandes, Que a mí gustame que sexan grandes, gustame Guau. que teña bocado, ensaladilla. Ves, aquí hai algún que están xuntos, non é que sexan tan grandes, é que hai dous xuntos. Lucía machucou todo. Claro, e ahora a Eva gustalle... Pero claro, escoita, que os problemas de Lucía non se convertan nos meus. No, por suposto. Eso, Por suposto. aí está. Mira, entón agora que vamos a facer? Vamos a coller un vaso batedor. Chegou un momento complicado. Jaime, ahora sí, música de tensión, esta é de verdad. Porque Xulio Mato... Mira, vamos a esperar e vamos deixar que se enfríe un pouco máis, Jaime. Entón, mentre se vou ir picando os Quen ten cu encurtidos. ten medo, Sí, señor. Mira, Quen vamos a ten botar cu? un pouco de cogombro, que este sí que me gusta picarlo picadiño. Vale. Pues te voy a Evas, picar. evas ah. olivas. Vamos Así con que- Lucía, por que me da miedo que no me fríe Está todo. así. A ver, Lucía. Que lle pasa a Xulio? No, que ten medo que non lle saia a mayonesa. Pero Sempre lle o sale. que quero saber é como levas ti a situación de ir Mira, eu aquí puxen por detrás. a pataca, a cenoria, Ah. o ovo relado. Puxenlle aceitunas negras, un pouquiño de pemento do piquillo e un chisco de mazá picadiña en brunoas fina. E agora estou picando aquí outra pouquiña para adornar despois. Lucía machucou a pataca e a cenoria e relou o ovo. Eso é. Entón E queda agora- máis pastosa a túa, non? Exacto. É máis unha... máis cremosa. Vale. Xa non se pode dicir nada. Pastosa é a pasta de dentes. A ver, Mayonesa. non digo nada. Paso de dicir nada. Untuosa. Untuosa, claro, untuosa sí. Pastosa no. Claro. Agarimosa. Dille sedosa. a directora que che deixe de dicir sinónimos polo A pinga. directora ten moito Vale. vocabulario, Xa un está. léxico rico e variado. Sí, ten. A Wikipedia acaba con ela. Sí. Mostaza Dijon. Vou fazer como a ti, todo o que me di a directora. Mostaza! Non é para rir. Vaya, Lucía, que mostaza tan agarimosa tes aí. A que sí. É unha mostaza É un maravillosa. pouquiño picante. É de Dijon, que mola mogollón. Madre mía. Inés, querida directora, xa está ben. Xa vos teño a todos no meu nivel, eh? Xa... Mira, pois eu xa teño... Non hai necesidade de facerlle pasar á xente da casa por isto. Xa como a quen di, xa teño ensaladilla. Mira, boa. Ahora, Ahora- hai a quen lle gusta moi fría da neveira e hai a quen lle gusta... Espera, mira aí, moi fría da neveira. mira aí. Isto xa é unha tapa. Se che poñen isto, xa tomas a caña, o viño, o vermú, o acuario, o que sexa. Probas, ma, queres Auga. probar? Sí, claro. Proba aí. Un pouquiño. Un pouquiño.
A min sí, A min está moi boa, Nada, Moi pois rica. entón fiareime de ti. Jo, que rica. E agora faltame o atún. Que Pero rica atún- para ir correr agora. O atún vou poñer en riba, o emplatar. Para que se Tengo que mire facer a bonito. mayonesa, cañotas. Vale. Espera, vou te deixar aquí porque Xulio creo que vai intentar facer a mayonesa. Veña, Xulio. Entonces, vamos con Xulio, a ver se fai a mayonesa, ven. Sí que fai, ó. Atención. Oh. Vale, Xulio vais a atrever a facer a mayonesa, sí, non, Xulio? Sí. Ahora vamos, ahora sí. Bueno, mira. Música e tensión. Espera, vou explicar primeiro. Mira, un ovo. O escabeche. Que non hai que ter medo a estas cousas. Vamos. O Ten escabeche. respeto, E agora polo vamos a ir menos. botando poquinho a pouco aceite, por qué? Porque aquí xa temos unha parte que é aceite. Música e tensión. Silencio, por favor, que isto é moi delicado. Silencio, silencio, que isto é un momento moi delicado. Calquera voz pode romper a mayonesa de Xulio Mar. Está empezando a cortarse. No. Recordemos empezando que a cortarse. a temperatura era clave. A ver si Xulio Mato consigue levantar esta mayonesa. Estáselle cortando. Levantáchela. Espera. Levantou una. Levantou una. Un aplauso para Xulio Mato. Gracias, Santi. Hubo un momento que... No, pensei que collera máis aceite do escabeche do que... Entón, agora, mira, agora o que vamos a facer é poñela a punto de sal. Entón, para eso, vouche pedir que aprobes ti primeiro. Ollo. Proba ti primeiro e Deixade de dime como engordarme. está de sal. Deixadme de engordar. Eu penso que vai necesitar, Sí. Sí, non? Non se ocurra meter esa cullera aí, Non, ó. Que ti és moi capaz. Sí. Aquí, como somos todos familia, Sí. vale, pois mira, xa temos aquí a mayonesa. está moi rica esa mayonesa, Vamos, Ahora temos aquí o baño de María que utilizamos Joder. para resfriar o... A que está guai, co toque de Está moi escabeche, rica, ceboliña picadiña. Moi rico, moi rico. Entón, agora o que facemos é, para resfriar un poquinho máis a nosa ensalada... Sabía cortada, pero... Te vais a ver a Que va. No, non cortou. Broma, broma. Fastidies. Vamos a ir É broma. mirando e... Bueno, está fresca xa, Porque xa enfriache, o poñelo ao baño de María xa enfriou. O baño de María... Na llama. Frío. Entón, agora, pois, botámoslle... Vamos a botar. Non moito, porque a mí gusta despois botarlle unha culler por riba. Mira, Mira, Xulio, vamos aí. vendo esta maravilla vou ir falar co público de Mira, Voltas mira, co mira. Prato, porque isto é, vamos, Esta sí que non é nin rusa, nin francesa, nin... Esta é galega. atención. Xulio Ahí lo espectacular, está, pasamos por donde Lucía. A ver. A ver, Lu, bota aí un mazacote. Atún. Wow. Este atún estivo no escabeche cociñándose entre 30 e 40 minutos, Wow. E despois, enfrialo. Entón, poñémoslle. Hai unha cousa, na vitro, ainda estamos vendo aí na pota que está facendo, pero xa tiñas un preparado que quedaría así. Claro, Vale. este é o resultado Vale. final. Poñémoslle un poquinho de mazá así. En plan Jope. peineta. Vale, pois mira. Espera. Vou coller o micrófono aquí. Vou coller o micro. Espera. Vamos co público da Voltas co Prato. Vou ir aquí. Vente comigo, chat. Vente un segundo comigo. Vente. Que temos aquí xente que ven da Suiza, que está con nós. A ver, estou facendo un pouco a 13-14. Vale, compañeros, espera o que hai. A ver, ó. Canto tempo sin ver... Bueno, en realidad vémolos moito, veñen moito por aquí. Sí. Porque pega o micro, como galloso. Como galloso. Exactamente. De Berna, non? Sí, de Berna, sí. Bueno, en realidad de Ordes. Sí. De Ordes. Ti és de Berna, non? Sí. De Berna, pero escoita. Agora co micro aí. Dinos o nome, o lugar de nacemento, de onde ves, para que a xente escoite o teu galego. Digo aí, Bárbara, digo. Chámame Bárbara Gente, veño de Suiza, de Berna. Nada máis. E botas aquí atacando. A medianos de agosto. A mediados de agosto, pois un Más ou aplauso menos. para ela.
que veñen de Suiza os dous e veñen nos ver sempre que poden e agradecemoslle moitísimo que además traen chocolate. Gracias por estar con nós, gracias. Vamos coa convidada que está aquí, a ver que nos di ela, Ni me vou sentar, a ver se vou tropezar. Senta. Aquí. No. Sí. A ver, bueno, pues vale, pues séntome, a ver. Como estás? Ben, ¿Preparada? Sí. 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 ¿Segura? Segura. Pues entonces vamos. segura. Veña. Sabes con que me vou quedar? Sí, bueno, verémoslo. Veña, vamos para lá. Vamos con Lucía Vázquez. A ver se non me arrolo. Un aplauso para ela que está con nós no Voltas co Prato. Veña. Aquí, vamos, con Lucía. Gracias. Ai, mi má. Aí está, o atún en Parece xamón escabeche. asado. Sí. Parece, pero Parece aí un pouco está. xamón asado. É como un certo, trampantojo certo, destos, certo. E agora, un pouquiño do escabeche. Puxenlle unha piparra, non sei se eres de picante, se non... Non, Ah, séntame como... Que levaba, hai que Lu? esquivala. Rápidamente. Uf, leva pataca, cenoria, ovo cocido, aceituna negra, un pouquiño de mazá, un pouquiño de pemento do piquillo, mayonesa, mostaza de Dijon e o atún escabeche. E un aplauso para Lucía Vázquez, a artista das ensaladas. Vamos con Xulio Mato. Veña. Bueno, pois moito menos espectacular a miña, pero moi sabedeira, Mira, vamos a poñer aí un chisquiño por riba máis desta mayonesa. De escabeche. Como ves? De nada máis. Pataca, aceituna, encurtidos, un poquinho de verdura e mayonesa de escabeche que saleu. E o polo. Pois ensaladilla de polo con tropezonazo, en escabeche, escabechado por Xulio Mato. Un aplauso para él tamén. Moitas gracias. Moi ben, vamos a probar. Aí á esquerda, aí. No cabeceiro de mesa, aí estás perfecta. Aquí estás perfecta. Bueno, chegou o momento da verdade, chegou o momento no que Eva de Nerón ten que escoller quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe. E vos recordade que tedes que chamar, porque hai que... Xulio... Que? Ai, que... Fago. Pois aparta un pouco. Interrompesme o contacto visual coa xente da casa. Excuse me. Eu estaba mirando para a xente da casa. Perdón, Entendes? perdón, xente da casa. Chamade, por favor, veña, que temos 50 euriños para darvos, así que... Aí está. E imos ir, creo que... lonxe, Lonxe, pero como de lonxe? Bueno, de Galicia, pero lonxe. Ah, bueno. O barco de Valdeorras. Bueno. Igual. Miguel Ángel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Sí, todo ben. Non sei que como anda por aí o tempo, porque cando peja, no barco peja moito. Pois acaba de caer unha granizada que é increíble. Bueno, por mire. Hecho que hai. Veña, vamos coa pregunta de concurso a ver si levas os 50 euriños. Compañeros, por favor, a pregunta. 3 respostas, só unha é correcta. Que ingrediente non leva tradicionalmente a ensalada rusa? Non leva, repito, non leva. A, pataca. B, mayonesa. E C, fígado. Teu favorito? Pois... sí. Pacé, dixo. Pacé. Comprobamos, fígado. Vamos ver. Fígado, correcto, un aplauso para Miguel Ángel. Que leva os 50 eurillos da Voltas co Prato. Bueno, Miguel Ángel, por moitos parabéns, de verdad, polos 50 euros. Xa sei que che queda longe, pero se queres algún día podes vir. Vale. Vale, moitas gracias. Veña, un bico grande, chao. Parabéns polo programa. Gracias, un bico grande. Chao. Pois Miguel Ángel que leva os 50 eurillos para o barco de Orras, perdón. E agora, Eva de Nerón, que? Valderolas. Ti O barco de Valderolas. Ti non és ben. Miguel Ángel do barco de Valderolas. Bueno, unha palabra en todo o programa. Eva de Nerón. Tenos que dicir quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe. Eu quedome con Xulio. Pois xa está, por Xulio. Así o dixo. Pensaba desde o principio e quedou con Xulio Mato. Señores, nós marchamos. Queden coa actualidade co Telexornal Serán. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.